As plataformas en defensa das Rías de Arousa e de Muros e Noia remítenlle un escrito á Xunta insistindo na necesidade dun cambio na normativa de baleirado dos encoros. Con iso, o que pretenden é evitar que se repita un ano máis a elevada mortaldade de marisco nas praias. O texto está apoiado por varias confrarías, agrupacións de mariscadores e asociacións de bateeiros. Que tal, saúdos? O altar da Virxe dos Desamparados vai abandonar a igrexa do convento de Santa Clara de Pontevedra. A Orde das Clarisas solicitou o seu traslado a Santiago e xa contan co visto bo da Dirección Xeral de Patrimonio. Dende o Goberno da Deputación, o seu vicepresidente responsabiliza o alcalde de cometer o maior espolio cultural da cidade. O Concello deféndese lembrando que o contrato asinado para a compra do convento recollía a posibilidade de executar a compra dos bens ás Clarisas, apuntan, algo que non fixo o PP. O Concello de Vilagarcía renova o seu convenio coa agrupación de voluntarios de protección civil. O alcalde da cidade salienta o incremento desta achega dende o ano 2015. Este ano o goberno local destinará ao colectivo 65.000 euros. O viveiro de empresas da Deputación de Pontevedra no polígono de Barro continúa medrando. O goberno provincial aprobou hoxe a cesión de 4 novas oficinas e outras tantas naves nestas instalacións. Ademais, decidiu prorrogar varios proxectos que se están desenvolvendo nestes momentos neste espazo. La Piedad de Eduardo Casanova en Pontevedra. A proxección deste filme abriu a programación coa que Pontevedra se prepara para acoller a gala dos Premios Feroz en xaneiro de 2025. O Pazo da Cultura encheuse de persoas que non quixeron perder esta primeira convocatoria que o realizador madrileño aproveitou tamén para presentar o tráiler da súa nova produción, Al Margen. A Ribeira prepárase para unha nova Marea Verde cunha edición máis da Andaina Solidaria contra o Cancro, organizada pola asociación local. A cita terá lugar o sábado 26 deste mes de outubro. Agárdase unha participación de preto do 1.000 de persoas. Son algúns dos asuntos que imos tratar de contado aquí nas Novas do Día en Canal Rías Baixas. Comezamos. As plataformas en defensa das Rías de Arousa e de Muros e Noia remítenlle un escrito á Xunta insistindo na necesidade dun cambio na normativa de baleirado dos encoros. Con iso, o que pretenden é evitar que se repita un ano máis a elevada mortaldade de marisco nas praias. Para evitar que se repitan imaxes como a vivida o ano pasado, que coa chegada dos temporais acabou provocando unha mortaldade masiva de marisco nas praias, a consecuencia da baixa salinidade das augas, as plataformas en defensa das Rías de Arousa e Muros Noia veñen de demandarlle á Xunta, concretamente á Consellería de Medio Ambiente e Augas de Galicia, unha mellor xestión e cambios no modelo de baleirado dos encoros. Ao carecer dun protocolo adecuado, se vacían eses embalses cando a marea está en baixo e se produce maior arrastre de marisco, tamén porque pilla estes avisos de chuvias intensas cos embalses cheos hasta arriba, co cal provoca que despois teñan que abrir e soltar todo xunto, o que incluye non solamente agua dulce que baixa a salinidade e provoca a mortandade do marisco, sino tamén produce un arrastre de lodos que son contraproducentes para as rías, nun contexto donde o marisco xa está moi debilitado por unha mala gestión de outros asuntos durante anos, vertidos, contaminación, etc. E da mesma maneira que os mariscadores temos que regularnos e hai que controlar a través de cupos, de limpezas de depredadores, de sembra de marisco, en ese sentido ás veces sí que se nos apoia desde a Xunta, desde as autoridades que teñen potestade nelo, no que ten que ver ca gestión dos embalses, ca gestión da agua, creemos que tanto Aguas de Galicia como a Xunta, como as empresas concesionarias dos embalses, pois que están fallando e moito. No escrito dirixido á Consellería de Medio Ambiente e Cambio Climático que dirixe Ángeles Vázquez, tanto Plademar como a PDRA
Lembranlle a esta administración as súas competencias exclusivas en esta materia e a súa obriga legal de tutelar as augas dos ríos, como ben de carácter público. Tamén lle piden a incorporación de representantes do sector e das plataformas a estas comisións de baleirados dos encoros. Debe de haber representantes destes grupos sociais nesas mesas, porque ao final tamén nos vemos afectados como mariscadores que somos por esa gestión da auga, e repito, ten que ver cos embalses, pero ten que ver ca gestión da auga durante todo o ano, porque como moi ben están apuntando as comunidades científicas, estamos tendo un problema tanto ca escasez de agua nos ríos no verán como co aumento puntual que se produce non só por estas situacións meteorológicas como estas chuvias intensas que van a vir nos próximos días, sino cas que se producen durante todo o ano e ca gestión desa auga, ca gestión dos ríos e os embalses. O altar da Virxe dos Desamparados vai abandonar a igrexa do convento de Santa Clara de Pontevedra. A Orde das Clarisas solicitou o seu traslado a Santiago e xa contan co visto bo da Dirección Xeral de Patrimonio. Dende o Goberno da Deputación, o seu vicepresidente responsabiliza o alcalde da cidade. Para Rafa Domínguez, no momento da compra, Lores firmou o maior espolio cultural da historia pontevedresa, ao permitir que estas pezas seguiran sendo propiedade da igrexa. As Clarisas levarán o altar da Virxe dos Desamparados para Santiago. A peza, que actualmente está na igrexa do convento de Santa Clara, foi reclamada pola orde relixiosa. El altar de los desamparados pertenece, en buena ley, a las Clarisas y están en su derecho, lamentablemente, de trasladarlo a Santiago. Pero no podemos olvidar que este altar está intrínsecamente relacionado e enraizado con Pontevedra y con Santa Clara. Pro vicepresidente da Deputación, o responsable desta situación é o alcalde de Pontevedra. Rafa Domínguez critica que no contrato de compravenda se reservara a orde relixiosa a opción de reclamar os retablos da igrexa antes de rematar o 2025, polo que poderían levar tamén o altar maior valorado en 126.000 euros, os laterais, o púlpito, o coro ou o órgano, cun valor calculado nos 135.000 euros. Todo esto que estamos viendo aquí pertenece a las Clarisas, está en préstamo para la Diputación, fruto de la incapacidad de Lores para mantener, o mejor dicho, desde mi punto de vista, fruto del sectarismo, para mantener este patrimonio en nuestra ciudad. Y hasta el año 25 las Clarisas lo pueden reclamar, porque es lo que está así firmado por Lores. Para mí este es uno de los peores acuerdos que se ha firmado nunca para defender el patrimonio cultural y artístico de Pontevedra. Domínguez recordou tamén que froito do contrato de compravenda sinado polo Concello de Pontevedra, as Clarisas levaron xa 18 pezas relixiosas no momento de deixar o convento. Que estamos en negociaciones para que el resto de piezas, no esta, que ya han decidido llevárselo, pero para que el resto de piezas no abandonen nuestra ciudad. Repito, Lores no fue capaz, por desidia y sobre todo por sectarismo, de mantener en nuestra ciudad un patrimonio histórico, artístico, cultural de primer orden que va desde piezas del año 1300 a decenas de figuras del siglo XVIII. Lores perpetró, participó y firmó el mayor espolio cultural de la historia de Pontevedra. O traslado do altar da Virxe dos Desamparados xa conta co visto bo da Dirección Xeral de Patrimonio da Xunta de Galicia e a orde relixiosa ten 20 días dende hoxe para levar a cabo o traslado. Está valorado en 74.000 euros e a intención das Clarisas é mantelo pro culto. Bueno, estas acusacións do vicepresidente provincial xa tiveron resposta dende o Concello de Pontevedra. César Mosquera, que fora antecesor de Domínguez no cargo de vicepresidente, asegurou que o contrato asinado para a compra do convento recollía a posibilidade de executar a compra dos bens ás Clarisas, algo que asegurou o nacionalista o PP non fixo. Tamén recordou que o traslado foi autorizado por Patrimonio da Xunta, que está gobernada polos populares. O señor Domínguez e o PP de Pontevedra estiveron sempre en contra da compra de Santa Clara. Se executara a opción de compra, que aparte había cartos para executala, pois resulta que eso xa non o levaba. Así de fácil o tiña. Non o fixo, porque o criterio das Clarisas era que todo
todo o que pudera servir oculto era delas e querían leválo. E a Dirección Xeral de Patrimonio, que eu sepa, gobernada polo PP, na Xunta autorizoulle. 14 persoas solicitaron empregar o coche de punto no seu primeiro día de funcionamento en Pontevedra. Realizáronse todas as viaxes a gasunha que non se axustaba, segundo explican dende o Concello, as normas deste transporte á demanda. As primeiras viaxes comezaron xa ás 8 da mañá, partindo da avenida Médico Ballina, cara ao edificio administrativo da Xunta en Benito Corval e de Verducido ao Hospital Montecelo. Isto non pode nin debe competir co transporte colectivo, polo tanto, se é un sitio en que hai transporte colectivo non pode ir. E segundo, tampouco se trata de que isto desmantele a rede de cobertura social que hai. Explícome, quer dicir, pois, hai xente que resolve o problema pois con un familiar, con un veciño, oi, mañan baixas, non sei canto. Tampouco se trata de desmantelar que eso siga funcionando. É para casos nos que realmente hai pois non hai outra solución, o sea, non hai transporte colectivo, nin hai esa cobertura social, non? Entonces, é para iso. E, esa demanda parece que existe, porque xa o primeiro día, con estas condicións de que abrimos o venres o que sexa, pois xa tuvo utilización, xa está funcionando. Un incendio declarado esta madrugada calcinou por completo un alpendre no lugar de San Lázaro, na Pobra. Os bombeiros do Parque Comarcal de Ribeira recibían o aviso pasadas as 5 da mañá cando os veciños alertaron de que se orixinara un lume nun almacén de material de pesca situado na Poza de Moraña. Ata o lugar desprazáronse varias dotacións que se encargaron de sufocar as lapas, así como unha patrulla da Garda Civil. Polo momento, descoñécense as causas que orixinaron o lume, posto que o inmoble carece de suministro eléctrico. Usuarios da estrada N640 en Vilagarcía queixanse do mal estado da vía. Denuncian que hai treitos da calzada que presentan un estado lamentable, como este á altura do quilómetro 234. As fochancas e fendas supoñen un problema para a seguridade diaria, pero tamén rompen as rodas ao intentar esquivar os buratos que acaban cortándose nesa fenda que atravesa o asfalto. Din que é un perigo para os condutores, en especial para os motoristas, e advirten que pode acabar ocorrendo unha traxedia. Seguimos en Vilagarcía. Alí o Concello renovou esta mañá o seu convenio coa agrupación de voluntarios de protección civil. O goberno local destinará a este colectivo 65.000 euros. O alcalde da cidade salientou a importancia deste equipo que, xunto co Servizo de Emerxencias Municipal, sempre están, dixo, do lado do cidadán nos peores momentos. Alberto Varela destacou o incremento da partida económica dende a súa chegada á alcaldía da cidade. Así, no ano 2015, o Concello achegaba a agrupación de voluntarios uns 40.000 euros fronte aos 65.000 que percibirán este ano. Uns fondos, explicaron dende Protección Civil, que se van destinar á compra de recursos e materiais que lles permita aos voluntarios facer máis efectivas as súas intervencións. Neste exercicio, ademais de a gastos correntes, van destinar estes cartos á mellora das comunicacións e tamén do vestiario. O representante da agrupación salientou que esta é a achega máis importante que reciben, indispensable para poder seguir existindo. Nestes momentos, a agrupación componse de 36 voluntarios. Nunca será suficiente, o temos claro, pero dende logo sabemos, o este goberno municipal ten moi claro pois a importancia deste servicio. En que o podemos facer notar? Pois, por exemplo, dende que empezamos no 2015 ata agora, pois, dende logo a aportación por parte do Concello de Agrupación de Voluntarios de Protección Civil creceu exponencialmente. Esta subida importante do convenio, que ao final o convenio para que sirve é para que a agrupación funcione, para que se vaya dotando de medios e teña recursos, e, bueno, pois ao final, ao longo de todos estes anos, de toda esta trayectoria que ten a agrupación, o que se foi facendo precisamente con estas achegas, con cada euro das achegas que imos conseguindo por un lado e por outro, pois é precisamente eso, dotar a agrupación de medios, de recursos, de, bueno, pois todo o equipamento e todos os materiais que son necesarios.
E da política, o PP de Ribeira critica o retraso na aprobación dos orzamentos. Entenden que apenas terán marxe de manobra para realizar as súas achegas a un presuposto que adoece, din, de investimentos propios. Os populares de Ribeira acusan o Executivo local de falla de planificación. Critican que a piques de rematar o ano non teñan aínda aprobados os orzamentos, a pesar de contar con maioría para sacalos adiante. Estamos a pleno mes de outubro, que un goberno con maioría que se di planificado sigue sin orzamentos, que nos dan agora un borrador de orzamentos que estamos a estudiar para ver pois se hai oportunidade, que coñecendo pois cales son os xeitos de traballar deste goberno, entendemos que non vai haber ningunha oportunidade para o Partido Popular de facer aportacións, é o que nos teñen acostumados dende logo, pero dende logo estamos vendo pois cal é ese borrador de orzamentos, e o único que sabemos é que este goberno é un goberno sin planificación, e o decimos porque estamos en pleno outubro do 2024 cun goberno en maioría e este Concello non ten orzamentos. Estamos ás portas do 2025 e seguimos como o 1 de xaneiro, é dicir, como fai máis de 9 meses. Polo tanto, o único que sabemos destos orzamentos é que seguimos sin planificación. Tras revisar o borrador, os populares sinalan que non hai investimentos promovidos polo Goberno, senón que todos dependen de outras administracións ou de xestións realizadas polo anterior Executivo local. Que non hai unha soa inversión que sea produto deste goberno, que sea unha soa inversión nova. Falamos do POS, algo que ven todos os anos, falamos dese proxecto de carril bici con fondos europeos que ven xa dunha consecución de fondos do anterior goberno, e polo tanto vemos a un goberno pois sin iniciativa, sin ideas, sin xestión, e que dende logo ese medio millón de euros que vai dedicado ás dedicacións exclusivas dos 7 concelleiros que así as manteñen, pois o único que fai é o único que serve dende logo pois para facer gala das fotografías e das presentacións as que adican a maioría do seu tempo, e de traballo real moi pouco. E o PSDG de Rianxo solicita a dimisión inmediata do alcalde Julián Bustelo como responsable da área municipal de comercio. Os socialistas xustifican esta petición en que no que vai de mandato o rexedor din demostrou ser incapaz de aplicar ningunha soa medida a favor do comercio rianxeiro. Pero o PSDG esta falta de compromiso económico por parte do goberno local débese á ausencia dunha estrategia clara de fomento e dinamización do comercio e tamén revela din unha preocupante desconexión entre o equipo de goberno e as necesidades reais da veciñanza. Pero os socialistas, a única solución digna pasa pola dimisión inmediata do rexedor nesta materia e asignar outro concelleiro para que asuma esa área coa intensidade que require. Para os socialistas, esta situación deriva da falta de interese e tempo en acometer as actuacións necesarias para dinamizar o tecido empresarial e comercial da vila rianxeira. Intensa primeira fin de semana na festa do marisco do Grove. Na carpa do Corgo vendéronse máis de 53.000 tickets. Vémolo despois da publicidade. Continuamos aquí nas novas do día en Canal Rías Baixas. O viveiro de empresas da Deputación de Pontevedra no polígono de Barro segue medrando. O Goberno provincial aprobou hoxe a cesión de 4 novas oficinas e outras tantas naves nestas instalacións. Ademais, decidiu prorrogar varios proxectos que se están desenvolvendo nestes momentos neste espazo. Unha ferramenta, lembran dende a Deputación, que serve para dar apoio a novos emprendedores. O viveiro de empresas da Deputación de Pontevedra no polígono de Barro está en marcha dende o ano 2016. Dende aquela foron moitos os proxectos que atoparon aquí o lugar para nacer e medrar. Hoxe o Goberno provincial aprobou a cesión de oficinas e naves a novos emprendedores. Hoy se han concedido 4 oficinas más, 4 naves más y en la LIN una oficina más. Y además se han prorrogado
la cesión de usos de 2 oficinas que ya estaban trabajando en este polígono y de 3 naves. Un xeito explican dende a Deputación de acompañar aos emprendedores no momento máis difícil cando bota a andar o seu proxecto. Este proyecto de viveros y de polígono, bueno, pues es una apuesta importante de la Diputación de Pontevedra porque hay que dar apoyo a nuevos empresarios, a nuevos emprendedores y consideramos que como Administración Pública está en nuestra mano hacerlo y debemos hacerlo. E ademais no viveiro de empresas se lles ofrece acompañamento ao longo dese camiño. Lo que se pretende siempre es acompañar como decía, a los nuevos empresarios, jóvenes empresarios o gente que tenga una iniciativa después de cierto tiempo, ayudarles en ese proceso inicial que siempre financieramente es más complicado, se puede encontrar con más trabas administrativas, darles pues un seguimiento personalizado. Coas novas cesións aprobadas hoxe neste viveiro de empresas de Barro, a ocupación de naves como esta sitúase no 100%, coas 16 con actividade e ademais con lista de agarda. En canto ás oficinas, aquí hai 24 e a ocupación queda polo de agora no 70%. A Xunta vai reforzar con 400 profesores adicionais os centros educativos galegos. Será xa a partir deste curso que acaba de arrancar no marco do novo Plan Mega de Mellora Educativa, unha estrategia que busca incrementar o nivel das competencias clave do alumnado e personalizar o apoio educativo. Este novo plan está dotado con 77 millóns de euros pros vindeiros 4 anos e vai beneficiar a 400 centros. A Xunta vai reforzar con 400 profesores adicionais os centros educativos galegos. Esta medida marcase dentro do novo Plan Mega de Mellora Educativa que busca incrementar o nivel de competencias clave do alumnado e personalizar o apoio educativo. 77 millóns de euros para beneficiar a 400 centros educativos neste curso escolar e que é froito dos acordos do acordo histórico que ademais despois divide en varios acordos concretos. O acordo histórico digo que o que se chegou coa maioría dos sindicatos, recordarán, para mellorar o ensino en Galicia hai uns meses. Tamén é o resultado das avaliacións que se fixeron tanto en primaria como na ESO, nas que se detectaron necesidades que agora serán atendidas con este plan. E a segunda, son as avaliacións de diagnóstico que realizamos o pasado mes de abril e que permiten que cada centro se autoavaríe, este avariado, coñezcamos os resultados desta avaliación e poidamos identificar aqueles aspectos nos que se pode mellorar. A partir de aí, o Goberno galego porá a disposición dos centros unha serie de recursos e programas contemplados no Plan Mega, máis alá da contratación dos 400 docentes adicionais. Hai unha serie de baterías, como poden ser axudas de diferente tipo, diseño de materiales, formación de profesorado, que están orientados fundamentalmente a reforzar o proceso educativo nos nosos centros. E todo dio conselleiro para que cada alumno poida desenvolver e avanzar dentro do sistema. Para iso buscarase incrementar o nivel de competencias dos alumnos, personalizar o apoio educativo, reforzar as competencias clave como as linguas ou matemáticas e ao mesmo tempo avanzar cara a un ensino máis inclusivo, fomentando tamén a integración do alumnado estranxeiro. Vamos dar tamén atención a todo tipo de diversidade, entendida como unha oportunidade, como unha riqueza, e tamén a inclusión e a convivencia, porque ambos conceptos forman parte do modelo de referencia que caracteriza a Galicia e, por suposto, fortalecendo a formación do profesorado, que é quizás a clave máis significativa que permite entender o éxito acadado por Galicia nos últimos anos. O Plan Mega estruturase alrededor de 6 programas distintos en diferentes etapas dende infantil ata FP básica, pasando por primaria e ESO, para dar cumprimento a diferentes obxectivos, promovendo o desenvolvemento de proxectos de referencia en áreas como a promoción de igualdade, a convivencia, o benestar emocional ou a sustentabilidade. Seguimos falando de ensino. Unha nova edición de Edugal vai comenzar en Pontevedra este mércores. A cita, que busca ser un salón da oferta de educación e formación de Galicia, celebrarase ata o vindeiro día 11. Na súa 13ª edición preséntase como un punto de encontro para estudantes, profesores, orientadores, pais e nais, responsables de centros educativos e profesionais da educación. Este ano, Edugal contará con máis de 60 stands e por primeira vez estarán presentes as universidades de Ávila e Salamanca. Dende a organización destacan tamén que na programación deste ano terán especial peso tanto a intelixencia artificial como a ciberseguridade.
Haberá conferencias, haberá obradoiros, haberá sobre todo ese espazo para o encontro das persoas pois que teñan dúbidas e digamos que eu falaba dun evento xa consolidado e así o avalan os datos de visitantes edición tras edición. Estamos a falar de casi 10.000 persoas que pasaron por Edugal na edición pasada. Aquí é onde van a buscar todos os rapaces e rapazas, os que estén estudando, os que tamén están formándose ou remataron a súa formación, van ter un escaparate fantástico para poder escoller cal vai ser a súa futura formación, formación educativa para saltar ao mundo laboral. Entón, aquí é moi importante que saiban que van ter, en todos os stands que están representados ali no salón, van ter ese asesoramento, esa axuda para poder escoller cal vai ser a súa formación. Saiban tamén que a Xunta licita as obras de conexión do paseo fluvial do río Tins co casco urbano da Serra, no concello de Outes. A actuación incluída no Plan Urbe da Administración Galega conta cun orzamento duns 94.000 euros, dos que a Xunta aportará o 70% e o resto será asumido polo concello. Os traballos previstos permitirán a conexión da avenida de San Campio co paseo fluvial dun xeito aberto. Ademais, crearase unha zona de esparexemento para poder desfrutar das vistas do río e mellorarase o entronque do paseo coa ponte. Tamén se instalará nova iluminación e elementos de xardinería. As empresas interesadas en facerse con este proxecto poderán presentar as súas ofertas ata finais deste mes de outubro. Intensa a primeira fin de semana na Festa do Marisco do Grove. Na Carpa do Corgo venderonse máis de 53.000 tickets. A xornada máis multitudinaria foi a do sábado, cando se venderon máis de 21.000 racións. Como é habitual entre os pratos, o estrela e o arroz de mariscos. Del repartíronse case 3.000 racións dende a xornada inaugural do pasado xoves. Outro dos produtos máis demandados son as navallas e as zamburiñas. De cada un destes bivalvos vendéronse uns 2.300 tickets. Tamén moito interese polos mexillóns que, sumando as distintas elaboracións, acadan os 3.200 tickets, prácticamente o mesmo dato de racións de polvo. Tamén está a ter moi boa acollida o cangrexo real, que volveu á carta da Festa do Marisco despois de varios anos fora por mor das escasas capturas. A festa, xunto coa súa programación festiva e cultural, vanse prolongar ata o vindeiro domingo. A proxección de La Piedad de Eduardo Casanova abriu a programación coa que Pontevedra se prepara para acoller a gala dos Premios Feroz en xaneiro de 2025. O Pazo da Cultura encheuse de persoas que non quixeron perder esta primeira convocatoria, que o realizador madrileño aproveitou tamén para presentar o tráiler da súa nova produción, Al Margen. A proxección de La Piedad, Premio Feroz Arrebato de Ficción en 2022 e o coloquio posterior con Casanova iniciaron a programación prevista para este outono. Este formato de actividade, con proxección e posterior conversa cos directores, repetirase os días 16, 23 e 30 deste mes, con Lois Patiño, Víctor Iriarte e Paula Ortiz, xa na Facultade de Comunicación. Todos os filmes que se poderán ver foron gañadores ou nomeados aos Feroz Arrebato nos 2 últimos anos. E o Concello de Boiro volve a apostar un ano máis polo ciclo de cine Mestre Mateo impulsado pola Deputación da Coruña, no que se proxectan as películas finalistas dos galardóns convocados pola Academia Galega do Audiovisual. As proxeccións desenvolveránse no Centro Social da localidade os domingos do mes de outubro ás 7:30 da tarde. A primeira terá lugar este mesmo domingo, día 13, e o título escollido é O Corno, de Jaime Camborda, gañador de 7 premios, entre os que figuran os de mellor longametraxe, dirección e guión. O domingo día 20 tocaralle a quenda Factum de Juan Galiñanes, mentres que o día 27 pechará o ciclo Matria, gañadora dos Mestre Mateo en 5 categorías. Ribeira prepárase para unha nova marea verde cunha edición máis da andaina solidaria contra o cancro organizada pola asociación local. A cita terá lugar o sábado 26 deste mes e nela agárdase a participación de preto dun 1.000 de persoas.
Esta mañá presentábase en Ribeira a terceira edición da Marcha contra o Cancro que organiza a Asociación Local e que terá lugar o sábado 26 deste mes de outubro. Será unha ruta circular, aberta a toda a veciñanza, con saída dende a Avenida do Malecón ás 6 da tarde. Vai a ser o día 26, ás 6 da tarde, sairemos do Malecón, aquí á altura da Capitanía, pero estaremos na rúa a partir das 11 da mañán. Vamos a contar con hinchables para os nenos e vamos a contar tamén con unha masterclass da Escola de Baile Tomasón e vamos a contar tamén co Ximnasio de Cardalda, que tamén todos os anos, pois xunto co Tomasón, veñen colaborando nesta actividade e teremos aí na Praza do Malecón pois unha representación o deporte que fan estas dúas entidades. Coa cita o que se busca é fomentar o deporte e a actividade física e, de paso, tratar de recadar o máximo de fondos posibles para destinalos á loita contra esta enfermidade a través das inscripcións e a venda de diverso merchandising. Pois o que pretendemos é xuntar cartos, hai unha inscripción de 5 euros, o noso obxectivo está en conseguir 800 persoas, o ano pasado chegamos prácticamente a 700 e gustaríanos incrementar. É importante saber que esa solidaridade al final ten unha resposta e tradúcese en unos fondos que van da man da Asociación Española contra o Cancro, que van a maior parte deles destinados a investigación, o resto van destinados a axudar as familias que teñen os problemas derivados desta enfermedade que desgraciadamente que este día están a aumentar. Dende a organización destacaron o apoio e a colaboración do Concello e tamén da Asociación de Veciños de Carreira e Abraham Benítez, que fan posible que a cita poida levarse a cabo un ano máis. Nesta edición, a Asociación contra o Cancro de Ribeira decidiu tamén homenaxear e recoñecer o labor do Club Cidade de Ribeira. Nesta edición, como se fixo tamén nas anteriores, pois homenaxease a unha persoa ou entidade, neste caso o Cidade de Ribeira, por ser un club, un dos máis importantes do Concello, tamén por ter esa estrutura de fútbol base que fai que os nenos e nenas deste Concello poidan ter esa alternativa de deporte, de vida saudable, como é tamén esta andaina, pois fomentar esa vida pois movimento, esa vida como deporte, esa vida pois con hábitos saudables, porque fai prevenir enfermidades pois tamén como o cancro. Pois nada, así rematamos, máis en canalriasbaixas.com e tamén, como sempre, nas nosas redes sociais. Graciñas por estaren aí.